Un pobo que recibe milleiros de mulleres e homes que veñen degustar a última colleita do mellor viño do mundo, o Amandi. Mulleres e homes que traballan a ribeira, un esforzo, sin dúbida, heroico. O viño da Ribeira Sacra en xeral e o de Amandi en particular continúan escalando a nivel mundial a pesar das dificultades que está atravesando o sector. Isto débese ao traballo, por un lado, do Consello Regulador da Denominación de Orixe e, por outro, as viticultoras, viticultores, adegueiros e adegueiras que souberon e siguen sabendo adaptarse ás novas tendencias e ás demandas do mercado. Recibimos hoxe, con todo o afecto, o seu alcalde Julio Álvarez, a Corporación Municipal e a toda a veciñanza das terras de Quiroga que son habituais todos os anos nesta festa. Gracias ás colleiteiras e colleiteiros, ás adegueiras e adegueiros, ás persoas do Concello que colaboran na organización, un orgullo moi grande como alcalde de Sober para min presumir un ano máis e van 43 dos mellores produtos que este mundo nos pode ofrecer. Viño, olería, música e, sobre todo, o mellor territorio posible e gracias que contamos con veciñas, coas mellores mulleres e homes que se esforzan para recibir durante todo o ano e dun modo especial a fin de semana de Ramos a todos vós, milleiros de visitantes. Gracias e a disfrutar do viño de Amandi. Para que vexades, como sempre, temos a fama de que improvisamos todo, nós non preparamos nada, trouxen 2 folios escritos, vale? É importante o viño, importante a comida, pero tan importante a música, así que pidovos un aplauso para esta xente de Sober, da banda de Sober. Despois, todos os que teño detrás, eu tampouco vou ser quen de poder saudarvos a todos. Cada ano queda esa carpa pequena, porque para a festa ven todo Dios, pero para sulfatar non ven nadie. Porque está moi ben que invitedes a ser pregoeiro da festa de Sober a un que non é daqui. E que teña que vir un de fora a contarvos as vosas cousas que xa sabedes. Decir de Sober, nomeala hoxe como capital da comarca da terra de Lemos, aínda que haxa alguén de Monforte, hoxe os de Monforte son das aforas. Son os da aldea, que o sepades, porque, aunque os creáis máis finos, a festa boa é esta, ok? Cando vai a Monforte xa digo ao revés, ok? Tamén quero dicir que a feira do viño boa é esta da Amandi e non a de Chantada. Xa para facer amigos por todos os lados, ok? Sober limita ao norte con Monforte, para o que te perdido, limita ao oeste con Pantón, limita ao sur con Nogueira de Ramuín, Parada de Sila, Teixeira e Castro Caldelas. Para o que non se sepa situar, sobre todo se se pasa co viño, que sepa que dá igual para onde escapar, que vai estar a Guardia Civil. Saudar aos importantes que son a xente das parroquias e das aldeas do Concello de Sober, aos veciños, vou nos nomear, intentei aprendelos todos, pero non fun capaz, porque casi hai máis parroquias que hai xente. Contar as lendas que o viño da Amandi sei que se levaban os Césares de Roma, dende aquí. Supoño que non era viño do ano, porque non creo que chegara alá nun ano, non? Daquela que tiñan que ir andando. Supoño que sería ese viño con máis maduración. Hai outros datos importantes relativos ao viño, que igual non sei se sabíades vos, pero o lugar do viño onde máis se consome por habitante é o Vaticano. Non é só para dar a misa, que o sepades, son de beber. Hai un dato científico que estuve buscando e di que o home distínguese do animal
en que pode beber sen ter sede. E non ten por que ser auga. Así que, xa sabedes que somos distintos dos animais. Ainda que hai persoas que eu respeto moitísimo, vou me meter nun berenjenal de carallo agora, que levan os cans no colo. Esa señora, ese señor que parece... Sobre todo aquí, ao mellor aquí en Sober non se ve tanto, pero se vides da Coruña, de Vigo, de Lugo, a lo mejor en Monforte tamén. Esa señora que pasea co can, que lle pon un chaleco como a saia que leva ela. A conjunto. Ese can pequeneiro que o leva no colo cun chubasquero. Vistes isto, non? Que os poñen conjuntados para mirarse nos escaparates cando pasan. Vistes isto algunha vez, verdad? Se as amantes dos cans, señora, non lle poñe chubasqueros ao can. O can é como armazar, xa ben preparado para a chuvia. O viño axuda ás cousas máis importantes da vida, como é o amor. Espero que hoxe daqui, e esta é unha petición que me fai o vicepresidente da Xunta, que saia moita repoblación da natalidade en Galicia. Despois das festas e de beber hoxe, por favor, xa que tomades viño, fan falta fillos. Somos unha poboación envellecida e estamos facendo este tipo de festas, están facendo dende a Xunta de Galicia para que haxa máis procreación, así que tan as leiras todas de arredor libres con esta tarde boa que vai quedar hoxe. Despois tamén me gustaría mencionar a grandes figuras amantes do viño. Hoxe trouxen dúas. Por un lado, unha muller, a reina madre de Inglaterra, Isabel, a nai xa esta Isabel que morreu fai pouco, que era moi amante do viño, non sei se sabíades. Mulleres así fan falta, levaba unha dieta moi equilibrada, durou 101 anos. E quería mencionar tamén, por suposto, a un galego xa galego ilustre, empadronado xa aquí, o rei emérito, don Juan Carlos, que está en Sanxenxo, non sei se o sabíades, é veciño xa de Sanxenxo. Gustaríame que fora algún ano pregoeiro da feira vosa do viño da Mandi, porque ele é un gran experto en viños. Bueno, ele entende, de beber entende de todo. Estuvo toda a pandemia en Sanxenxo, decían, está en Abu Dhabi. No, estuvo en Sanxenxo e a xente pensaba que estaba en Dubai. Como somos os galegos para meter cousas sin que se entere a xente, verdad, E máis os das Rías Baixas. Hoxe olvidades vos das pastillas. A xente maior, non lle mezcledes pastillas que co viño podedes tolear hoxe, ok? Home, podedes traer das azules por se hai festa, pero non máis. Vale? Así que vamos rematar berrando todos como se fai nestas ocasións. Viva o viño da Mandi! Viva o viño de Sober! Viva Sober! Boas tardes, disfrutade da festa. Igual co bocadillo, nin bocadillo nin viño, ben vacío. Vamos brindar.